Boa noite a todas e a todos. Benvidos ao Festival Internacional Agazada Danzando Entre Culturas, para que todas e todos poidamos desfrutar mellor desta xornada. Silenciemos, por favor, os teléfonos móviles. Comezamos xa. Boa noite, un ano máis a este encontro de culturas, a este encontro de música, a este encontro de sentir, porque a música, xa o decían as tanxugueiras,
que non ten fronteiras. E coa música nos acabamos de entender todos sin necesidade de entender o idioma. Este ano, para nós, é moi importante, por iso damos as gracias, como sempre, ao Concello por apoiar esta iniciativa. Este é un ano moi importante porque se lle dedicou ás pandereteiras, ás cantareiras, ás letras galegas. É un recoñecemento público da historia do noso saber, da historia da nosa cultura, da historia, da propia historia, de como as mulleres puideron, ao longo de moitos anos e séculos, transmitir o saber, o sentir e a música dun xeito totalmente oral. Cantaban no traballo, cantaban por tristeza, cantaban por alegría, cantaban para divertirse, cantaban cando se casaban. A música era parte da vida, a música era parte do ser, e as mulleres foron as que, con moito agarimo, coidaron todo ese saber para pouco a pouco chegar a nós. A importancia das recollidas desas mulleres que abriron as súas portas para que moitos puidésemos gravar, aprender e agora mesmo transmitir o saber de centos de anos. Hoxe vamos a facer un pequeno percorrido por toda Galicia. Interpretaremos pezas da Coruña, interpretaremos pezas de Ourense e de aquí, de Pretiño, da terra. Pois, sin máis, tal como elas facían, hoxe é un día de festa. Polo tanto, cantarei por alegría e cantarei por festa. Canto porque estou alegre, canto porque estou alegre. Outro día cantarei, ai, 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 aunque non oia ninguén, e aunque non haya ninguén, ai, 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 canto porque estou alegre, e alegría dio la dea, e alegría dio la dea, que non hai máis alegría, ai, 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 que cantar e non ten pena, que cantar e non ter pena, ai, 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 e alegría dio la dea.
Bueno, e para finalizar a nosa actuación, queremos facer un pequeniño parón e mandar subir a doña Nava Castro, a alcaldesa, e a José Carlos Carrera, que é o tenente alcalde, porque, así como nos, a Academia Galega, considerou de importancia darlle
as letras galegas, as cantareiras, nós aquí en Pontareas temos dúas de moitas informantes e elas son Saladina e Palmira que están entrando agora mesmo. A elas debemos moitísimo, moito do repertorio que canta Xavier Díaz e destas mulleres. Palmira cantou en Algazara ata non moito e o Día das Letras Galegas non se lles puido dar en persoa este agasallo que entregará doña Nava Castro en homenaxe a toda esa vida dando, cantando. Bueno, pois, boas noites a todas e a todos e moitísimas grazas. O que queríamos era, como non tivemos a oportunidade de facer a entrega deste recoñecemento ás cantareiras que máis tempo levan aquí no noso concello, pois como dicía a persoa que forma parte da Algazara, pois que esa tradición oral que vai de xeracións en xeracións, que se vai cantando, que é a nosa tradición. Moitísimas grazas polo bo facer, por tantos anos cantando, animando, ilusionadas, chorando, pero sempre coa pandeireta, e sobre todo, bueno, pois moitísimas grazas. Espero que desfruten e nada máis. Dicir que esta última peza coa que nos despedimos é unha peza que nos enseñou Palmira. Para ela e para moitas como ela vai esta peza. Esta noite hai un serán, chora, linda, chora. Non me deixan ir a él, chora, linda, mañá vou embora. Coitado do meu irmán, chora, linda, chora. Ella de bailar con él, chora, linda, mañá vou embora. Aparta de diante que eu quero pasar. Olvídaseme por pobre, chora, linda, chora. Eu por rico te deixei, chora, linda, mañá vou embora. Vale máis pobre con honra, chora, linda, chora. E rico de mala lei, chora, linda, mañá vou embora. Esta sí que son collar de limón. Moitísimas grazas, pandereteiras e gaiteiros da agrupación Algazara de Celeiros que fan posible este Festival Internacional Algazara Danzando entre Culturas. Dende o ano 1997, Algazara esperta curiosidade e prolonga o coñecemento da nosa tradición e folclore.
O grupo de pandereteiras Algazara, dende o ano 2022, está baixo a dirección da mestra de canto e percusión Alba Faro Barros, a quen puidemos escoitar para abrir este festival, tamén acompañada polas pandereteiras. En 2004 crearon precisamente as pandereteiras para completar esa parte que lles faltaba, xa contaban cos gaiteiros e faltaban as pandereteiras. Por iso, dende 2004, quixeron... vou para aquí para o medio. Grazas, Iván. Era para non restarlle protagonismo ás nosas pandereteiras e gaiteiros e as cantareiras homenaxeadas este ano. Como vos dicía, dentro de 2004, Algazara conta cunha agrupación de pandereteiras que completa a formación. Todas as pezas que interpreta a agrupación foron recollidas, vou tirar de chuleta, en diferentes poboacións de Galicia, como Mondariz, a Fonsagrada, Beariz, Pazos de Borbén. Así mesmo, mantense a recuperación de pezas e bailes da nosa contorna, da man dos membros de maior idade, e teñamos aquí as dúas cantareiras que son exemplo deste relevo xeneracional dos coñecementos, deste traspaso de coñecementos que fai posible que o noso folclore e as nosas tradicións cheguen hasta os nosos días. Como vos dicía, son as persoas de maior idade as que deixan en herdanza eses coñecementos. Tamén cabe destacar que a vestimenta utilizada foi elaborada seguindo modelos antigos, en algúns casos recuperándose pezas orixinais de antepasados de algúns dos membros das agrupacións. Hoxe de noite non podemos apreciar, pero hai traxes que son unha auténtica preciosidade. Nos primeiros anos, como todas as agrupacións que acaban de xurdir, as actuacións restrinxíronse nun ámbito xeográfico máis preto daqui, pero xa despois deses primeiros anos a agrupación Algazara de Celeiros actúa en distintas partes de toda España e Portugal. Imos xa con o segundo grupo en actuar nesta nova edición do festival que cumpre 11 anos hoxe. E trátase do grupo vasco que xa nos visitou, que xa coñece Pontareas, pero non neste festival, sino no Festival Algazara, hai moitos anos no auditorio, estivo este mismo grupo vasco, que hoxe nos visita no Festival Internacional Triscari Danza Taldea, que é unha asociación cultural que desenvolve o seu traballo no pobo de Álava, Urkabustaiz, que non quero pronunciar mal. Triscari Danza Taldea naceu no 2014 como asociación, pero dende hai 25 anos ven impartindo clases de danzas vascas. Na actualidade conta con 65 danzarís nun concello de 1.400 habitantes que se dispersa en 10 localidades diferentes. O seu principal obxectivo é transmitir e conservar o folclore tradicional vasco, xogos, danzas, músicas, cancións, costumbres, artesanía e bestiario. Deixovos na compaña de Triscari Danza Taldea.
lau harinak, dira bihotze zuretzat eginak, nere oinak nahi lukete, dantzik ederrena ongi bete, zuretzat nere maite poli, paregabea, zutagar maitasunez, datorkizun eskaintzera, murrizkata lau harinak, dira bihotze zuretzat eginak, nere oinak nahi lukete, dantzik ederrena ongi bete, zuretzat nere maite poli, paregabea, zutagar maitasunez, datorkizun eskaintzera. Gabon guztiei, Euskal Herriko herri txiki batetik gatoz. Buenas noites a todas y todos. Vimos d'una pequena villa do País Vasco. Gaur, gure kulturako bi balio oso garrantzitsu transmititu nahi ditugu. Naturarekiko lotura eta komunitatearen bizitzearen balioa. Hoxe, queremos transmitiros dous valores moi importantes da nosa cultura. A conexión con naturaleza e o valor da vida en comunidade. Eta balio horiek gure dantzetan islatzen dira. Disfrutatu duzuela espero dugu. E estes valores reflítense nos nosos bailes. Disfruten, esperemos hayan disfrutado. Egoak ebaki bani
Moitas grazas, Triscari, Danza Taldea, polo voso espectáculo, eskerrik asko. Tamén non só por compartir as vosas danzas e as vosa música e cancións do folclore popular con nós, senón tamén por esa interpretación dun dos temas, dunha das cancións que máis acompaña as familias galegas. Moitísimas grazas. A 8.000 kilómetros de aquí ensaia o segundo grupo que ven de Uzbequistán, o conxunto de canto e danza Shurk Sadolari, creouse no 2024, co principal obxectivo da súa actividade é promover e desenvolver amplamente a arte e as tradicións folclóricas nacionais, especialmente entre os máis mozos, contribuindo á preservación do patrimonio cultural do seu país. O conxunto procura dar a coñecer ao pobo a súa cultura, a cultura das bailaríns e das voces e dos cantos de Uzbequistán, así como descubrir tamén novos talentos. Xa sen máis, deixo-vos na súa compaña. Un aplauso para eles.
Charog'i husningizga nechani parvona qilgansiz, Romudiga kuydirmon yo'lini yaxshi bilgansiz. Charog'i husningizga nechani parvona qilgansiz, Romudiga kuydirmon yo'lini yaxshi bilgansiz. Agar chandida g'ofil qilganingiz biladi janon, muhabbat daftarini avvaliyasiz bilgansiz. Agar chandida g'ofil qilganingiz biladi janon, muhabbat daftarini avvaliyasiz bilgansiz. Borolmayman, borolmayman, borolmayman. Men baribir qishlog'imga borolmayman. Qololmayman, qololmayman, qololmayman. Men baribir Avropada qololmayman.
Bolaligim Sirdaryoda qolib ketdi. San'at meni Avropaga olib ketdi. Bolaligim Sirdaryoda qolib ketdi. San'at meni Avropaga olib ketdi. Qishlog'imni sog'inganda borolmayman. Men baribir Avropaga qololmayman. Qishlog'imni sog'inganda borolmayman. Men baribir Avropada qololmayman. Borolmayman, borolmayman, borolmayman. Qishlog'imni sog'inganda borolmayman. Qololmayman, qololmayman.
Impresionante voz, grazas Shurk Sadolari de Uzbekistán. E agora é momento vou pedir que suba a alcaldesa e o tenente da alcaldesa, así como dous representantes de cada un dos grupos que hoxe actúan aquí na Feira Bella neste Festival Internacional Algazara Danzando entre Culturas. Imos agora facer entrega dun detalle a cada un dos grupos participantes. A ter en conta, que non o dixen antes, que non só se trata do coñecemento das danzas e das cancións populares, senón tamén do mantemento dos instrumentos, da confección dos vestidos. Hoxe nos contaban que, bueno, nos contaban e o pudemos ver, como eses instrumentos do Uzbekistán teñen que estar baixo focos para ter o suficiente calor e aclimatarse á humidade de Pontareas respecto a Uzbekistán. E volvo pedir, entón, que veñan aquí os 4 grupos participantes. Bueno, pois, neste caso, o presidente e a secretaria fan entrega, pois, dunha queimada que se van para os diferentes lugares e países. Abre os outros do Concello. E agora vai facer a alcaldesa Nava Castro e o Concelleiro de Cultura Juan Carlos a entrega dos detalles. Juan, ese creo que é para nós. Nada, a ver, tantas voces. Bueno, eu vos vou a facer entrega dun recordo do ano pasado coa foto de familia, os países e a primeira vez que destes aí. Van a facer aí entrega dunha mostra o grupo de Uzbekistán. Bueno, quedaron, xa tendes un trociño de Uzbekistán, Bueno, pois vamos a facer un pequeno turno de palabra. Neste caso, pois, eu como representante da agrupación, ante todo, moitísimas gracias a todo o público, estamos encantados, somos centos e creo que pasamos do milleiro hoxe. Nada, o espectáculo, gracias a todos os grupos participantes, non me quero deixar nada atrás, gracias ao grupo folclórico de Barceliño, aquí hoxe Joao que fai de mestre de ceremonias deles, e son un pouco que nos axudan e colaboran para que este todo aquí. Por parte do Concello, bueno, vou fazer antes un inciso. Quero dar as gracias tamén a moitos dos compañeros de traballo que hoxe, pois, estes días colaboraron con vallas, etc. O Departamento de Cultura, a Sofía, sobre todo, a súa cabeza, o equipo de son, cámaras, a todos aqueles que nos botan unha man para que isto sea adiante. Alcaldesa, tenente alcaldesa e concelleiro, máis que pedir, vamos solicitar ou exigir que o apoio non pare, que siga, que crezca e para poder que hoxe saquemos un compromiso de que para o ano celebremos a 12ª edición deste festival que creo que está máis que consolidado e precioso e nos transporta miles de kilómetros
É así. Bueno, pois pola miña parte, os dou un turno de palabra. Boas noites. A verdade é que ano tras ano isto é unha demostración do creer, do bo facer, do esforzo de moitas persoas que están detrás e que ao final lograse que este lugar, a Feira Bella, Parque da Concordia, ao final é un lugar de encontro para todos. Quixera comenzar por todos os grupos convidados, os irmáns do País Vasco, os grupos dos demais continentes, pero tamén é certo que non podemos olvidarnos de que este traballo débese pois, a un grupo de homes e de mulleres que durante máis de 30 anos levan traballando e facendo en algo no que creen, que en divulgación da cultura. Algazara, esta agrupación que naceu, como ben dixen, fai 30 anos, e que leva 11 anos desenrolando este festival que, a final, nos fai sonreír, nos fai recordar e, ante todo, creo que nos fai sentirnos o que realmente a música nos une. Desde o Concello, desde este goberno, temos claro desde o minuto 1 o que significaba facer unha programación cultural diversa para todos e para todas. Unha programación, desde logo, de inversión económica, porque entendemos que temos que buscar e de reflejar os máis novos, o de onde vimos, o que temos que manter e o que temos que, desde logo, deixar sempre presente no futuro. Dende o Concello, gracias a todos os traballadores, desde logo, municipais, a todos os departamentos implicados en estas, desde logo, eventos, que temos unha programación cultural, creo que moi envidiable en moitos lugares. E, como non, hoxe tamén é un día fantástico, que podo decir que poucos concellos de Galicia poden decir que teñan pois, este, desde logo, festival internacional que, desde logo, ven a demostrar do que somos capaces, no que queremos e o que pontaría ser. Sigamos disfrutando, queremos continuar disfrutando dos demais grupos e, desde logo, po ano que ven volveremos a ver aquí. Moi brevemente, agradecer a Iván, a Alba, a toda a organización e o grupo Algazara por un ano máis facernos desfrutar de estas tradicións, costumes e coñecemento de distintos países do mundo. Xa levamos máis de 30 agrupacións de todo o mundo, de todos os continentes, e pois un luxo poder dende aquí, dende este Parque da Feira Bella, desfrutar, coñecer e ir descubrindo ano a ano pois as distintas culturas, as distintas tradicións e que sempre nos deixan abrallados. Aínda nos queda seguir disfrutando durante esta noite, pero xa o que vimos atado agora, pois en realidade, polo menos para min, é entusiasmante e sobre todo, vamos, interesantísimo. Seguide así, o ano que ven, por suposto, contade con nós, seguiremos atentos ao que imos descubrindo de todos esos países, pero eu creo que o público mellor que nós, pois xa di con esta feira ateigada, que lles gusta moitísimo este festival internacional, un irmamento de todas as distintas culturas que hai no mundo. Moitísimas grazas. Grazas, Iván, sigue adiante e a todo o grupo de Algazara. Continuamos neste Festival Internacional Algazara
Danzando entre culturas é o turno agora dos Estados Unidos. O Wichi Song and Dance Theater foi fundado no 1972 en Chicago coa misión de promover a cultura folclórica nas comunidades desa área, da área de Chicago, a través do canto, da danza e da música. No 1983 o Wichi foi establecido como unha organización sen fins lucrativos, unha organización de caridade situada en Illinois, que gañou notoriedade e foi conseguindo patrocinios de grandes marcas comerciais en beneficio das persoas que máis o necesitaban. No 2025, neste ano, o Wichi está de aniversario e celebrará o seu 50 aniversario. Damos un forte aplauso para que entren xa no escenario. To cry.
Afrontamos xa a recta final deste Festival Internacional Algazara Danzando entre Culturas cun grupo de Costa de Marfil, a compañía artística Mien Mo, que foi creada no 2016. Hoxe é un dos principais grupos folclóricos da Costa do Marfil, destacando polo seu dinamismo, o esplendor dos seus traxes e a disciplina dos seus membros. A compañía xa actuou en todos os grandes palcos do seu país de orixe, incluindo unha participación na cerimonia de apertura da Copa das Nacións Africanas de Fútbol no ano 2024. Viaxa anualmente a Europa dende 2019, pasando por países como Bélxica, España ou Portugal. Un forte aplauso para a compañía artística Mien Mo.
Kwanye boroji nyoma kabarake neko Ekuma baralela Yebodeye baralela Neko Kwanye baralela Yebodeye baralela Kwanye boroji nyoma kabarake Neko Ayakuma Kwanye boroji nyoma kabarake Neko Anikesa Kwanye baralela Mebotenye baralela Kwanye boroji nyoma kabarake Neko Kwanye boroji nyoma kabarake Neko Kwanye baralela Mebotenye baralela Ayakuma Kwanye boroji nyoma kabarake Neko Furje yamisa Kwanye baralela Mebotenye baralela Kwanye boroji nyoma kabarake Neko Anikesa Kwanye baralela Mebotenye baralela Kwanye boroji nyoma kabarake Neko Lombe lombenge garabitunu nande maye. Lombe
luma yewa. Lombe lombe nyagara bituna luma ye. Eurisa. Lombe lombe nyagara bituna luma ye. Lombe lombe nyagara bituna luma ye.
Ata aquí o Festival Algazara Danzando entre Culturas deste ano. Moitísimas grazas por vir, esperamos que gozaran das actuacións destes grupos espectaculares, pero antes de despedirnos queremos dar un último agradecemento, que non podía ser outro que a nosa presentadora, así que por favor, Amparo, se pode subir. Pois nada, moitas grazas e esperámolos o ano que ven.